Está a xurdir unha nova visión da gastronomía galega que plantexa non só estendelo no eixo vertical, senón estendelo no eixo horizontal, buscando a transversalidade con outros moitos sectores que lle poden aportar dinámicas novas, atractivos novos e, por suposto, negocios novos. Estamos tratando de proxectar a nosa forza a outros sectores que poden, ao final, crear esta rede para todos, non? E creo que a sociedade galega medra moitísimo máis gracias a isto, non? Pódese facer investigación, porque sí que estamos facendo investigación, non? Recoller tradición, por exemplo, con Javi fixémolo, recoller a súa cociña tradicional e as súas ideas e facer un pouco de investigación no mundo do que é o pano en Galicia, de textil, como envolver, como recobrar esa idea de acoller a comida outra vez de novo. E eu creo que os proxectos ganan cantidad cando hai unha motivación e unhas ideas, porque os cociñeiros de hoxendía controlan o contexto perfectamente, saben onde están, saben que produto queren ofrecer e ese é un pouco o que nos aporta a nós. E eu creo que eu resaltaré sobre todo a humanización. Isto non é tan fácil cando traballas con outras empresas como cando traballas con alguén que de pronto ven a túa casa, que traballa contigo, que te ve, que te coñece, que tal, que entonces lle dis, mira, necesito, de feito, bueno, ainda estamos hoxe, a día de hoxe, vamos a rectificar un couso, porque de pronto atamos de forma distinta do que en principio teníamos previsto, non? Entonces, esta comunicación, isto é brutal. É a cultura de base, pero como máis modernizada, non nos quedamos neso de antes, sino que é como a cultura de base, pero girar, mostrarle ao mundo e decirle, esta é a nosa cultura de base hoxe en día. La colaboración yo creo que siempre existió entre gremios, pero sí que es verdad que ahora, al hilo de la nueva cocina gallega, nos valoramos más. Nosotros lo que vemos es que hay muchos proyectos nuevos que surgen, que buscan ese origen e construyen sobre unha historia verdadeira. Creo que a identidade é a identidade global, non só no plato. O tío que pense que un restaurante, un cociñeiro, un plato ten unha versión moi corta do que a gastronomía. O sea, un restaurante é un global de todo isto. En este global hai un montón de factores que influen. E necesito todos esos factores para que o meu restaurante teña unha personalidade potente. Un gran cociñeiro só fai grandes platos. Un gran restaurante fai con moitas máis cousas. Cada vez el cliente conoce más, tiene mucho más conocimiento, muchísimo más acceso a la información, cada vez es más exquisito, cada vez es más exigente y exige no solo comer. Yo estoy seguro que un plato de 2 estrellas Michelin lo pones en una tasca mal puesta, mal cuidada, ¿sabes? Y la valoración del plato no va a ser la misma. Yo creo que un concepto de hostelería moderno y adaptado a un futuro tiene que ser transversal. Creo que estamos nun momento único en Galicia, excepcional, o sea, non só a nivel cociña, a todos os niveis, non? Porque hai moita xente que de pronto estamos encontrando, que vamos buscando excelencia, é unha palabra que a mí me gusta moito, excelencia, que hasta ahora nunca habíamos buscado en Galicia. Nos na artesanía tamén vivimos un momento dulce, o sea, hai unha especie de mirar que se fai en Galicia e iso, como di Pepe, hai que aproveitalo. E xuntar os dous mundos pareceme superinteresante. Si tan boe para todos, non? É tan interesante para todos, non había que buscar unha forma de isto tratar de organizar ou traballar ou buscar elementos ou buscar un ente que pudera poñer en contacto todas estas cousas. Eu creo que falta unha mira hacia a educación. Nas escolas de arte, nas escolas de diseño, está sendo cada ano están habendo moitos menos alumnos en artes e artesanía. E eu creo que eso habría que revertilo, non? Bueno, é toda unha proxección, porque posiblemente cando se dignifique a profesión de un artesano ceramista,
haya máis xente que quera estar. E como se dignifica? Con todas as situacións. Cando de pronto un plato, un mandil ou cada situación, de pronto un artesano se ve, textil, non fai se ve, falta que sea claro, ceramista, tamén no no noso textil. restaurante, de pronto se dignifica a profesión, que o que tamén lle pasou a cociña no seu momento. Nos centramos demasiado en la idea, ¿no? Y la idea es la base, el origen y la guía. Pero como no gestionemos bien esa idea, tenemos muy poquito futuro, ¿no? Y el día a día en el sector de la gastronomía, pero sabe, hay que cuidarlo bien, ¿verdad? O sea, es algo que lleva mucho tiempo, se trabajan con muchísimas variables diferentes, es un sector muy complicado, muy complicado. Y una buena gestión y una gestión profesionalizada de un negocio es lo que va a hacer que se mantenga en el tiempo y que triunfe. Hai dous palabras que eu moitas veces poño así a par, no? Que chamase revolución, evolución, no? Creo que en Galicia somos máis de evolución que de revolución, porque a veces unha revolución significa tamén romper co anterior e crear novos conceptos, novas historias, e, sin embargo, evolución, no? Que eu creo que o que estamos facendo en Galicia é unha evolución, e sempre bebendo dende esa tradición que ao final é cultura, identidade, personalidade, forza.